Ben, pois imos a falar sobre os índices de referencia dos préstamos hipotecarios nun contexto no que aínda onte coñecíamos unha sentencia que anula as cláusulas CHAN de 40 entidades por consideradas abusivas, nun contexto onde vimos recibindo noticias a través, sobre todo, das sentencias dos tribunais que unha vez tras outra demostran o abuso continuado das prácticas bancarias sobre os consumidores no Estado español nos últimos anos. Unha tras outra foron demostrando nas preferentes, nas subordinadas, nas cláusulas CHAN, etc., que había prácticas bancarias que non eran correctas e que producían un abuso sobre os consumidores. Os afectados por estas prácticas abusivas, eso sí, tuveron que percorrer un longo camiño, un suplicio xudicial para que ao final se lles dese a razón. O que nos pedimos hoxe tamén é que con unha cuestión que nos creemos que é similar, que entronca con todos estes casos, se lles aforre a esa xente ter que camiñar outra vez por ese suplicio xudicial e ter que condenados a ter anos de pleitos moitas veces a persoas que teñen recursos económicos limitados. Creo que unha vez vista a experiencia previa a nosa obriga políticamente é adiantarnos a isto para facilitar que se tomen estas decisións con mínimo sufrimento posible. Ben, o IRPH entidades, que é o único IRPH que queda despois da anulación producida pola lei 14/2013 do IRPH de caixas e bancos, defínese como a media simple dos intereses concedidos polo conxunto de entidades para préstamos hipotecarios nun determinado mes. Para os afectados e para nós resulta a súa determinación opaca e pouco transparente. Non se publican os datos que as entidades contribuidoras remiten ao Banco de España para que elabore a media. Non está previsto un sistema para que o Banco de España comprobe a veracidade dos devanditos datos, como recoñeceu ante unha solicitude judicial o propio Banco de España. Non representa a realidade do mercado hipotecario, tendo en conta que se determina a través da media simple dos intereses aplicados polas entidades contribuidoras, e aínda, repito, sin que se coñeza que datos se transmiten ao Banco de España, sen ponderación da súa cota de mercado, polo tanto, todas elas influen co mesmo peso específico, de modo que pesa o mismo os datos aportados por unha entidade con millóns de hipotecas ou con centos de miles de hipotecas que outra con centos de hipotecas. Na determinación deste índice, considerase os datos achegados por todas as entidades que operan no mercado hipotecario, sen ningún tipo de discriminación, de xeito que o dato máis distorsionado, remitido pola entidade máis irrelevante, participa co mesmo peso específico que o dato máis acorde á realidade da entidade de maior relevancia. O índice de referencia de préstamos hipotecarios é influenciable polas entidades que o determinan, que aportan os datos, ou determinarse a través desa media simple que decíamos. Todas elas coñecen o seu idéntico peso específico e, polo tanto, coñecen o efecto da fixación do seu dato que se lle envía ao Banco de España. Calquer modificación dos intereses que apliquen estas entidades aos seus novos clientes ese mes ten un efecto coñecido por elas no índice final. Todo o anterior explica que, en tanto que o Euribor descendeu nos últimos moitos meses continuadamente hasta acadar mínimos históricos, ou mesmo en negativo, o IRPH non ten tal comportamento. E incluso nos meses de xuño, agosto, outubro e novembro de 2015 experimentou subidas. Para nós esta situación resulta abusiva e, polo tanto, nos pedimos declarar a nulidade e a eliminación deste índice. Estase elaborando un regulamento no Parlamento Europeo que fala de criterios para a fixación destes índices. Este índice, a noso modo de ver, incumple varios artigos deste regulamento que está en trámite ou está a piques de aprobarse, xa que di que o índice ha de ser representativo do mercado, ha de representar un mercado suxeito ás forzas competitivas da oferta e a demanda,
ha de empregarse un método que sexa sólido e fiable e hanse de publicar os datos de cálculo utilizados. Nos creemos que ninguna de estas cuestións se cumple co IRPH. De feito, hai máis de 45 sentencias de xulgados e tribunais do Estado español, a última en marzo de 2016, a última que coñecemos nós, la Audiencia Provincial de Álava, que anula os índices de referencia hipotecaria por considerados abusivos e tamén a devolver con retroactividade os intereses cobrados indebidamente. Ben, nos, por concluir, creemos que, como decía, hai que aforrarlle os afectados, moitos deles incluso foron víctima de desafiuzamentos tamén, cunha diferencia clara entre si tivesen o tipo de interés de Euribor, poderían ter incluso a posibilidade de non ter eses impagos, porque, posto que significa mensualmente unha cantidade moi significativa económicamente ao mes, son moitos euros que poden significar a diferencia entre manter a vivenda ou non a manter, e, polo tanto, nos instamos a que o Goberno do Estado proceda a eliminación definitiva deste índice e facer as xestións oportunas na man da Xunta de Galicia para premiar as entidades financieras a que o deixen de aplicar. En Galicia hai unha estimación aproximada dunhos 30.000 afectados por este índice, non é das zonas do Estado onde máis afectados hai, pero non é unha cifra en nada despreciable, ainda que fose menos, as injusticias non deben de entender de cantidades, non? Por lo tanto, gostaríanos que saíse isto aprobado, como xa saiu aprobado doutros parlamentos do Estado español, para tratar de efectivizar esta medida da retirada deste índice injusto que causa sufrimento e abusos a moitas persoas deste país. Gracias, señor Sánchez. Turno para os grupos parlamentarios. Polo BNG, señor Jorquera, ten a palabra. Gracias, señora presidenta.